O traballo na pedra é tan antigo como o home, e a súa importancia en Galicia queda explicada pola abundancia e calidade que posúe. Dolmens e castros dan testemuña na terra de Montes, do ben que se construía e da antigüidade deste oficio. Foi no século XI cando Compostela reuniu a numerosos artistas en torno á Catedral de Santiago para construír unha das obras máis fermosas xamais realizada. No século XVI, aínda que chegaron canteiros de fora de Galiza e que supuxo un cambio de modos de construción, costumes, cancións e outras, non significou a desaparición deste oficio, como demostra o novo esplendor, 200 anos máis tarde, protagonizado polas terras de Montes que viu nacer importantes canteiros. A xornada. Na labor dos canteiros cómpre diferenciar o traballo dos pedreiros e dos canteiros. Os pedreiros facilitabanlle a pedra aos segundos, aínda que eran moitos os canteiros, sobre todo os do campo que arrincaban a pedra que precisaban. Unha variedade dos pedreiros eran os chanteiros, especializados nos chantos, lousas de pedra que se espetaban na terra para separar as propiedades. A xornada do canteiro daba comezo ás 6 da mañá, ás 8 parábase para almorzar e, a mediodía, o xefe empregaba a verba "abalou" para indicar que era o momento de comer. A alimentación consistía en pan de millo, caldo con patacas, touciño e aguardente. A xornada rematábase co toque das campás da igrexa para rezar. Dentro do grupo dos canteiros distínguense 3 categorías profesionais. O mestre, que obtiña o título tras un exame e desempeñaba cargos importantes. O oficial estaba por debaixo do mestre. Os aprendices, tamén chamados barrosos, pinches ou rapaces, familiarizábanse coa pedra levándole cal, barro ou auga, como así reza unha cantiga de Forcarei. Son un canteiro novo, inda non gaño diñeiro, boto barro nas paredes, levo os picos ao ferreiro. O traballo. A pedra máis utilizada foi o granito ou tamén chamada pedra país. É a rocha máis abundante na corteza terrestre. É unha rocha cristalina, moi dura e compacta. O canteiro tamén traballaba lousa, pero limitábase a retocar as pezas con macetas antes de colocalas no seu lugar. As principais ferramentas cos que traballaba o canteiro eran o pau-ferro, o plomo, o martillón, a maceta, o martelo, a buxarda, o compás, o pico, a cuña, o cisel, a lima, o ponteiro, a acodadeira e a escuadra. As pedras extraense das rochas que están ao aire. Unha vez que se localiza a pedra, é fundamental buscar a dirección na que se ha de rachar. Márcase unha liña e fanse buratos. Os buratos introducense as cuñas que se golpean co martillón co fin de romper a rocha. A ladra. A ladra consiste en preparar a rocha para ser utilizada posteriormente. Os bloques obtidos son rugosos e desiguais, polo que son necesarios varios pasos para darlle unha forma regular e unhas superficies planas de maneira que senten unhas por riba doutras. Na cara superior márcase cunha regra unha liña recta por onde irá a aresta. Por esa liña golpéase co martelo desprendendo a pedra sobrante. Despois co cisel e coa maceta afóndase na aresta, como paso previo o emprego do pico para igualar o resto da superficie. Unha vez igualadas todas as superficies, remátase de lisalas empregando a buxarda. Esta tarefa realízase hoxe cos medios máis modernos e eficaces como o martelo pneumático para extraer a pedra ou charras eléctricas para cortala. Existen diferentes formas de transportar os bloques ata o lugar de destino.
A máis sinxela é levar a pedra sobre os roletes e empurrar coas mans. Tamén se utiliza o pau ferro cando as pezas son máis grandes. Outro medio de transporte moi antigo é o carro. O traballo de carretar e erguer pedras exixe esforzo á vez de varios homes. Para levantar a pedra, todos xuntos á vez cantan esta cantiga. A un pedreiro, a unha pedra, ala compañeiro que podemos superala. Latín dos canteiros. Verbo dos alxinas, verbo das buxas. Os canteiros caracterizábanse pola súa fala peculiar, que tiña como fin o entendemento entre os pertencentes ao oficio e que resultase descoñecido para as persoas que estaban en contacto con eles e non pertencían á súa profesión. O vocabulario desta fala está formado por palabras relativas ao traballo, relacións afectivas e a vida cotiá como a auga, o viño, o día, o diñeiro. Curumbela, areona, estronela, chumar, marcolanda, chacurro, napurra, xandusco, taioca, argina. As marcas na pedra. Constructores da época medieval deixaron nos muros de igrexas, pontes, catedrais unha linguaxe de signos con deseños moi similares. Hainos sinxelos como flechas, segmentos, círculos, espirais, liñas rectas. Outros amosan unha fermosura e inventiva. Poden ser abstractos, representación de animais, caras. Outros de fin utilitario con indicacións relativas a canteiros e posición da pedra. O certo é que estes signos constitúen un misterio que dá lugar a todo tipo de teorías. Iniciais do nome, indicadores de calidade da pedra, sinatura do canteiro, pedras dadas en doazón. Como vimos, ao falar do latín dos canteiros, o segredo uníos fortemente. Non debe resultar entón extraño, pois, que cheguen a nós estes signos cargados de misterios. As obras en terras de montes. Os canteiros levantaron todo tipo de construccións, como igrexa e mosteiro do Cibeiro, Casa do Cotiño, Ponte de Andón, Hórreo do Cotiño, Fonte de Valiñas, Petos das Ánimas de Soutelo, Muíños, Cruceiro do Cibeiro, Imaxe Corazón de María, Os punteiros dos canteiros.
Os diceis e punteiros dos canteiros batidos cunha maceta producen un son característico, no que participan pedra, punteiro e maceta. Os canteiros aproveitaban este son para acompañar os cantos e coplas que os distraían durante o tedioso traballo de picar na pedra, imprimíndolle ademais un ritmo axeitado ao seu traballo, como así o demostra a seguinte copla. Canta, miña pedra, canta, compás deste punteiro. Canta, miña pedra, canta, faille compaña o canteiro. Como ían traballar dun lado para outro, chegaron a ter certa zona de roubarlle os corazóns ás mozas, como así rezan as seguintes coplas. Non te enamores, menina, do canteiro que ben canta, que é a farina da pedra que se lle pon na garganta. Canteiriños, canteiriños, que traballades na pedra, aquí falta unha rapaza, tendes que dar conta dela. Quen me dera, quen me dera, quen me dera o que non teño. Un canteiro en Millerada e unha casa en Soutelo. Teño un fillo canteiro, moi lanzar e ensalado. Ten coidado, Maruxiña, Maruxiña, ten coidado.